Televisión de Cerceda Que tal, saudos, moi boas tardes Estamos no tempo de información na radio e na televisión de Cerceda tamén se si queren a través de internet en rtvcerceda.com nesta xornada de xoves día 20 do mes de Xaneiro Hoxe xes falamos e comenzamos polos datos COVID, seguimos subindo o número de contagios en Cerceda, temos os datos dos últimos 14 días, 168 casos nos últimos 14 días e anticipamos xa que tamén hai nos colexios de Cerceda, no colexio Cerso Emilio Ferro da Silva xa hai unha aula fechada por mor dos contagios. De iso falaremos, como tamén falaremos de unha estafa que utilizan no nome do Concello, nunhas chamadas telefónicas que aquí aclararemos, Tamén Cerceda é un dos concellos de Galicia con máis afiliacións na Seguridade Social en proporción no último ano 2021, segundo a estadística. Tamén falaremos dese curso de socorrista en instalacións acuáticas que dá unha praza libre e da viaxe Alalín, donde tamén hai prazas libres lembramos eses novos coches da policía local, deo que o Concello mantén esas axudas de 300 euros por fillo nacido ano pasado, e tamén de unha modalidade, de unha prova de carreira con obstáculos que terá lugar aquí en Cerceda, a Poseidón Reis. Nos deportes xa estamos a xoves e xa sabemos é o calendario deportivo da fin de semana dos nosos equipos no tocante o fútbol, e remataremos co tempo. Seguimos co anticiclón. Tempo seco e soleado con temperaturas frías pola noite e agradables durante a xornada. Pois pues comenzando cos datos do COVID, seguimos subindo en número de casos en Cerceda. En este caso, temos 168 casos casos nos últimos 14 días, esa cifra que temos hoxe, non temos a de casos activos, está sin actualizar dende o pasado martes por parte de a xerencia de Sanidade da Coruña, pero si temos os casos nos últimos 14 días que onte eran de 153 e agora xa son 168 casos en Terceda nos últimos 14 días. O que quere decir é que sigue aumentando o número de casos, o igual que está facendo no resto dos concellos. Nas últimas 24 horas en Galicia volveu a ter máis de 6000 6.649 casos, casos infectados en toda Galicia. Se está falando de, de alguna maneira de que xa se está chegando a cima dos contagios, pero a verdade é que sigue habendo moitísimos contagios e moitos sitios sigue subindo. Nas últimas 24 horas se comunicou un falecido por COVID en Galicia e a presión hospitalaria diminuiu en canto a SUCIS e aumentou no CHOAC en canto aos ingresos. Hai 139 ingresados en planta no CHOAC, tres máis que onte, e nas UCIs nos críticos hai dous menos, hai 12. En canto aos, a, aos concellos do arredor e a cidade máis próxima a nos, a cidade da Coruña, volveu a subir, ten 8.329 casos. Culleredo, En este caso también subió. Estamos hablando ahora de datos de los últimos 14 días: 1.160 casos, 67 casos en Culleredo. Carballo también, en los últimos 14 días, llega a 1.368 casos activos. A estes si sí son datos actualizados a día de onte, 351 casos activos, ordes, tamén datos actualizados, 330 casos activos hai en ordes, en Carral hai 168 casos activos, ou mellor dito, nos últimos 14 días, ou igual que en Tordolla, que descendeu lixeramente a 42 casos nos últimos 14 días. E falamos agora dos colexos de Cerceda, aínda que só temos datos actualizados do colexo Celso Emilio Ferreiro de Asilva. Nos puxemos en contacto co seu director Rafa e amablemente, como sempre, nos atendeu e nos informou de que a día de hoxe pecharon a aula de 3 e 4 anos por superar eses eh, casos para pechar a aula. Que son, teñen 5 casos nesa aula, e incluso a mestre, por ser de risco, tampouco está acudindo o centro, inda que é negativa pero por ser de risco non acude ao centro. No Celso Emilio Ferrero de Asilva hai en total daza seis positivos activos neste momento. Todos, segundo nos di o director, que fai un seguimento deles nos seus domicilios con síntomas leves, que esa é a mellor noticia. Algún aula máis pode estar o límite de pechar, pero de momento todos os mestres están incorporados a gas a que de risco e hai daza seis casos positivos no colexo de Asilva. No colexo cruce de Cerceda, pois non temos, non temos datos eh, actualizados, xa que non fomos capaces de poñernos en contacto con eles. Eh, eh, desde logo, pois non temos datos. Non temos datos, os últimos que temos son a de que tiberon 31 casos positivos, pero estamos falando de datos xusto antes ou despois de as de o Nadal, xusto despois de Nadal. A día de hoxe non hai datos, estamos pendentes de que nos faciliten eses datos para saber cantos casos positivos hai activos no Colexo Cruce de Cerceda. O que si sabemos é que non hai ningunha clase pechada, non hai ningunha aula pechada no Colexo Cruce de Cerceda e tampouco aparecen os datos na páxina da Xunta en edu.xunta.es onde están os datos de todos os colexos tampón que aparecen os datos do colexo cruce. Así que, a ver si falamos, conseguimos falar ca súa directora con Gemma eh, Castro, eh, conseguimos os datos, ainda que, por fortuna, non hai ninguna clase pechada no colexo o cruce de Cerceda. Chama a atención, en canto aos colexos, o oh, IES de Ordes, que é o segundo en Galicia en número de positivos, ten 48. Tamén en Carral, en Tabeallo, hai 32 con dúas aulas pechadas, incluso en Carral tamén no Tero Valcarce con 22 casos. En canto a vacinación, pois que xa saben que se están xa chamando a vacinarse a xóvenes de entre 20 e 29 anos se está facendo a vacinación de 30 en adiante. Se si alguén quere facer unha repesca de vacinación, porque non pudo facela no seu día, pode chamar o teléfono 981 215 930 981-215-930 e o teléfono para a repesca de vacinación. Tamén a xunta pon a disposición un teléfono de información, que é o 900-400-116, que é o teléfono de información para o COVID. Eh, que tamén se poden facer probas gratuitas, de test de antíxenos na Coruña ou ben no Ventorrillo, con covizante auto na Casa do Mar ou na Estación de Tren. Agui é acceso libre polas tardes de 3 a 9. Imonos a outro asunto. Agora, ayer falamos de, a día de hoxe, de unha posible estafa, porque, dende eh, de o Concello de Cerceda, nos informan que, Hai denuncias de veciños sobre unha serie de chamadas telefónicas feitas en nome do concello que se lle está a facer aos veciños por parte do concello. En esas chamadas se identifican co nome de unha traballadora do concello e posteriormente fan unha serie de preguntas persoais sobre saúde, normativa da Covid-19, etc. Finalmente, se ofrece un desinfectante a cambio de uns cartos dun importe ofrecéndose leválo incluso á propia domicilio. É unha estafa. Así que se prega que calquera persoa que reciba unha chamada deste tipo que non aporte ningún dato persoal e que opoña en coñecemento da policía local ou da garda civil. Se si queren, xa saben, o teléfono da policía local é o 608-58-69-40, 608, 58 69 40 608 58, 69, 40. Se trata de unha estafa para intentar vender nun principio desinfectantes a domicilio, pero se fan pasar por traballadores do Concello de Cerceda e fan chamadas pedindo datos persoais. Non o fagan e, se teñen algunha dúbida, evidentemente non respondan e, se xa saben que é unha estafa, eh, non duden en poñerse en contacto capocial para a policía local ou ca a Garda Civil. Falamos agora de datos de emprego porque Cerceda eh, é un dos concellos de Galicia con máis afiliacións á Seguridade Social no ano pasado, no 2021, en proporción con nivel de poboación. As afiliacións á Seguridade Social en Cerceda subiron un 15% no pasado ano 2021. Se pasou de ter 2415 afiliados no ano 2020 a ter 2778 no 2021, só so superada polo Concello de Valdoviño que tivo un 18% máis de eh, de afiliación. A reactivación do mercado laboral foi xeralizada en Galicia no segundo eh, ano da pandemia, que foi o ano pasado. Así se desprende dos datos de afiliación á Seguridade Social que amosan que seis de cada dez concellos de Galicia se creou emprego neto durante o ano 2021. En concreto, foron 191 os concellos donde o exercicio se pechou con máis cotizantes que os que había no ano 2020. Noutros no dez, non se registraron cambios en 112 concellos se viron caer o seu nivel de ocupación. Na Coruña destaca evidentemente o caso de Cerceda cun repunte do 15% ou Cambre con un repunte do 7%, casi dous puntos por enriba de Oleiros, Culleredo e Arteixo que estiveron tamén co 7% donde en Vedra, por exemplo, tamén crece así. Mentre que concellos como en Padrón, a reactivación industrial se traduciu nunha suba dun 9%. Falamos dese de ese curso de socorrista en piscinas, porque queda unha praza libre por se si alguén quere anotarse. O curso xa comeza mañán. É un curso de socorrista que fai o Concello de Cerceda en colaboración coa Federación Galega de Salvamento e Socorrista para obter o título de socorrista en instalacións acuática. O horario para facelo compatible con estudios e traballo vai a ser intensivo. Os fines de semana xa serán os vendres pola tarde, sábados todo o día e, os domingos pola mañán ata o mes de maio. Comenzará xa na xornada de mañán. Das 15 plazas ofertadas hai cubertas 14, así se alguén quere pode aínda encher a plaza que queda, pero só queda unha. Ten que contactar co teléfono da Federación Galega que é o 981 97 71 20 ou co teléfono do Concello, no 981 68 50 01, ca extensión 9. Hai que informar que estes cursos son bonificados en gran parte polo Concello de Cerceda e pola Federación para os empadruados en Cerceda, polo que o precio será máis barato, bastante máis do precio habitual. Queda unha praza e o curso xa comeza mañán. Cambiamos de tema, falamos de esa excursión a Lalín con xantar a base de cocido. Será o 20 de febreiro e tamén quedan prazas libres. Se alguén quere anotarse, pois ximos a recordarlle que por un precio de 22 euros poden visitar a cidade, a poboación, a vila de Lalín, e tamén xantar na casa do patrón a base do cocido típico de la Lin, e visitar tamén o museo que ten a casa do patrón e tamén se estudia pola mañán visitar o museo de liñares. O programa será xa ir de, de as nove da mañán de Cerceda para despois chegar sobre as sete da tarde a Cerceda. A viaxe, insistimos, será o día 20 do vindeiro mes de de febreiro. Se alguén quere anotarse, ainda hai prazas. Ten que facelo no teléfono 981-68-60-68 ou achegándose o Concello á terceira planta da Casa Consistorial. Agora, como xa fixemos onte, falamos da remodelación do parque de coches da policía local. A Policía Local, o Parque Móvil da Policía Municipal, foi remodelada esta semana con dous vehículos. A Policía Municipal de Cerceda estrea esta semana novos vehículos, un Seat Ateca e un Toyota Land Cruiser, que contan coa última tecnoloxía en modernos sistemas. O modo de compra elexido polo Concello foi o de renting. A renovación da frota policial é unha das medidas do goberno local para mellorar a seguridade da veciñanza e dos propios axentes da policía local. A chegada destes novos vehículos supón, na práctica unha renovación total da flota, que era xa imprescindible da a antigüedade dos coches cos que ata agora traballaba a policía municipal. O ano pasado incluso perdían un todo terrereu São Jong nun accidente ou caer por un terraplén e o esbarar nunha capa de xeo. O resultado lembren, foi de unha xente ferida. Na actualidade, dispoñerán dispoñían de vehículos obsoletos e agora xa teñen vehículos novos. Outro tema, lembramoslles unha vez máis que todos aqueles que tiveran fillos o ano pasado, no ano 2021, ou ben tamén por adopción ou acollemento, a parte de nacemento, pois poden pedir unha axuda de 300 euros por neno, nena nacido en Cerceda. Estas axudas poden pedilas a través do registro na planta baixa do Concello ou a través tamén da página web en sede electrónica. Se trata dunhas axudas para impulsar a natalidade en no Concello de Cerceda. Eh, as solicitantes deberán presentalo preferiblemente vía electrónica a través do formulario normalizado que está disponible en sede electrónica do Concello de Cerceda na página web municipal o atoparan www.cerceda.org eh, Lembren que o montante do presuposto do Concello para estas axudas é de 12.000 euros que esperan ampliar nas vindeiras anualidades. Esta axuda será compatible con calquera outra establecida polas administracións públicas en calquera dos seus organismos. E tamén xes falamos agora de unha proba que haberá aquí en Cerceda, unha proba deportiva de resistencia con obstáculos, unha proba chamada Poseidón Reis, unha proba que será eh, despois de que fora aplazada por mordo COVID o ano pasado vai a ser o día 29 de maio deste atro, de deste ano. Se trata de unha carreira de obstáculos que se vai a desenrolar na zona do Acevedo, no entrelas, no parque acuático e constará de 10 km con máis de 40 obstáculos. A proba xa abriu as inscricións en www.championshipnorte.com é dicir que xa son máis de 150 as persoas anotadas. A iniciativa partiu xa no 2019 por parte de un veciño do noso Concello, de Álvaro Sánchez, que é moi aficionado a esta modalidade xunto con o seu compañero de equipo, Damián Espasandín, e eh, que ambos dous pois, son referentes nas carreiras de obstáculos e pretenden que Cerceda pase a formar parte tamén destas carreiras de obstáculos das poucas que hai en, en Galicia e que se van a levar a cabo xa no vindeiro mes de maio o día 29 a partir da 10 da mañan a Poseidon Reis en Cerceda En nos deportes xa sabemos cal é o calendario deportivo dos nosos equipos na fin de semana no que se refire ao fútbol. E comenzamos pola segunda categoría Galicia, donde temos que informar de novo que o Queixas vai a ter que aplazar o seu encontro, porque o seu rival, o Mesía, así o solicitou. Mesía Queixa suspendida por Covid. O Queixas xaban xa van tres partidos consecutivos que non pode disputar por mor da COVID e, ademais, non por culpa deles. Mesía queixa suspendido por COVID. Eso aparecía hoxe na páxina da Federación. Pola súa parte, o San Martiño xogará na casa. San Martiño Santa Cruz. O partido será o domingo ás 4 e 30 no campo do Roxo de Herba Natural. San Martiño Santa Cruz. Na terceira categoría, Galicia, O Atlético Cercedense se desplaza a Oza Cesuras. Oza Cesuras, Atlético Cercedense. O partido será o domingo pola tarde, ás 4 e 30 no campo do Loureiro, en Oza de los Ríos. Lembren, o Atlético Cercedense líder na categoría. Os xovenís do Atlético Cercedense xogan na casa contra o Santa Cruz. O partido será o sábado ás 4 no campo do Roxo, de Herba Natural. Mentras que os cadetes xogan en Santirso, Santirso C, Atlético Cercedense, os cadetes o domingo pola mañán, as 10 de cuarto, no campo do Monte, en Santirso. Os infantís xogan a casa, Atlético Cercedense, Meicende C, o partido será o sábado pola mañán, as 10, no campo do Roxo, de Herba Artificial, mentras que os alevins, xa en fútbol oito, xogarán na casa. Atlético Cercedense, 11 caballeros. O partido será o domingo pola mañan ás 11 no campo de erba artificial do Roxo. Mentras que os benxamins tamén xogarán na casa. Atlético Cercedense, meicende, o partido será o sábado ás 12 na cidade deportiva do Roxo. No fútbol de veteranos, na primeira división de veteranos, Cerceda Pastoriza. O partido será o domingo pola mañán ás 11 no campo de Orellán no Mesón do Vento, mentras que na terceira categoría de veteráns, Rodís Ural B. O partido será o domingo ás 11 da mañán no campo das Tinaxas, en Encrobas, mentras que o San Martiño xogará en Carnoedo o sábado polas tarde ás 4 e media. E imos a rematar co tempo que nos di Meteo Galicia para a xornada de mañan de novo e de estabilidade co anticiclón. Unha xornada máis, Galicia estará baixo as influencias das altas presións con circulación de ventos do nordés. En este caso, eh, agardamos ceus despexados en toda Galicia. Es algún banco de néboa, ou incluso nubes de estancamento na zona da Mariña Lucense. Non nos afectará aquí a Cerceda e o sol será protagonista e as temperaturas sufrirán un descenso que será máis acusado nas máximas. Os ventos sopran de nordés, moderados en xeral e fortes no litoral na, e nas zonas altas. Pois co tempo soleado e seco rematamos o informativo de hoxe. Mañán, Benres, voltamos. Saudos na radio está Marisol Rodríguez, Tomás Ramos, na realización... En a televisión está Manuele Gris, na redacción a que nes falou Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes. Adeus.